máis nacionalismo significa mellor defensa dos dereitos sociais e laborais, impulso aos emprendedores e ao pequeno comercio, defensa dos sectores productivos, eliminar os privilexios da banca e das grandes fortunas, defensa dos dereitos democráticos e dignidade para todos. Por eso vos pido unha participación especialmente activa nesta campaña electoral, que vos convirtades en axentes electorais para reforzar o noso equipo, o equipo da casa, reforzar a presencia do BNG como garante do reforzo da presencia de Galicia. Sabemos que é posible e é necesario, e que a vosa colaboración ímolo conseguir. Adiante. Sin dúbida, Bloque Nacionalista Galego. Efectivamente, votar BNG é votar por Galiza. Por Galiza. Por Calá, nas Cortes, no Congreso, no Senado, todos e todas sabemos, porque o sabemos, que tanto tes, tanto vales. Saben os vascos, saben os cataláns, saben os canarios, sabio xa casi todo o mundo. Polo tanto, nos decimos que como vascos e cataláns, abonda con que votemos como galegos e como galegas. Polo tanto, ter peso para facernos respetar, porque hai que facerse respetar, ter peso en Madrid para conseguir políticas xustas para Galiza. Como batallou tamén por mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Carballo, por facer realidade actuacións como a reforma do mercado municipal, como a reforma do seu entorno urbano, como a futura biblioteca comarcal. Actuacións que, ademais, neste contexto de crise, contribúen a xerar emprego, a dinamizar a economía de Carballo. E reparade que na vindeira legislatura outras forzas van procurar influir na política estatal para que os intereses dos seus territorios sexan atendidos. Por iso, é aínda máis importante reforzar a presenza do BNG para que Galiza non sexa esquecida, para que Galiza conte e teña peso real na política estatal. Por iso, amigos e amigas, pedimosvos que votedes a quen sí vos representa, a quen sí vos defende, a quen non se esquece de vos cando chega a Madrid, como acontece con moitos diputados eleitos en Galiza por outras formacións políticas. Estos días, e eu vou poñer como exemplo, simplemente como exemplo da eficacia do, en fin, da xestión dos cartos públicos na dereita, estos días está saindo á luz pública un caso que se dá en chamar o caso Urdangarín. Hoxe leía un titular: o próspero xenro do rei. Bueno, caso Urdangarín, que eu, como a todo mundo, presúmolle inocencia mentras non se demostre o contrario. Pero vos fixádevos como xestiona ben o Partido Popular os cartos públicos. Ete aquí que o señor Urdangarín lle están, vamos a decir, acusando de cobrar 2,3 millóns de euros. Vos ide pensando en pesetas, porque cando falamos en euros parece pouco. Ideo traducindo a pesetas. 2,3 millóns de euros por organizar dous eventos turístico-deportivos, porque eso, aí está a cuestión, turístico-deportivo. É certo que nos decía tamén un xornal outro día que demanda un amigo que tamén se chamaba Pepote. Estos Pepotes sempre están metidos polo medio, non sei como é. Pero bueno, 2,3 millóns. E quen lle deu esos 2,3 millóns para organizar estos eventos, que de todos eles tivemos coñecimento? Pois o goberno do señor Matas, presidente balear do Partido Popular, por certo, ministro de Aznar, e que se sentaba na mesma banco do Consello de Ministros que o señor Rajoy. Pero quietos que non para aí. Hoxe aparece que outro goberno do Partido Popular, outro 1,7 millóns de euros, tamén para eventos, en fin, turístico-deportivos, algún deles non chegou a celebrarse nunca. E quen gobernaba e goberna no Concello de Valencia e na Comunidade Autónoma Valenciana?
o Partido Popular do señor Rajoy. Por eso, moita lección, moito mito, moito mito. A dereita, en todo caso, o que fará é xestionar os cartos públicos mellor no sentido, naturalmente, de darlos a algúns que les saben. Eso sí, pero mellor, desde o punto de vista da maioría social, puro mito. Polo tanto, claro, non é de extrañar, por certo, para que vos fagades idea desto, é que, home, o próspero xenro do rei, home, se comprou un palacete a poucos anos de casar coa, en fin, a nosa querida infanta, que valía 6 millóns de euros, traducido en pesetas, que é máis fácil de entender, 1000 quilazos del ala, 1000 quilazos del ala, que é máis ou menos o normal que nos gastamos todos nunha vivenda tipo medio, ¿no? E traballando poucos anos, eso máis ou menos é así. Bueno, polo tanto, en fin, estas cuestións son as que son, digo isto porque a veces cando se está falando de recortar gastos, e eu xa sei que isto non é, é tabú, ¿no? Estas non son cousas que se deban decir, pero eu as digo, claro, porque se non rompemos os tabús, pois a donde vamos, non? Pero que está falando de gastar, de recortar gastos, e nos falan sempre desas cousas que nos falan eles, home, podíamos tamén recortarlle a Casa Real, eh? Tranquilamente os podíamos recortar, porque, sí, sí, digo isto porque está claro que teñen outras fontes de financiación, con lo cual, francamente, non sei para que dedicarlle cartos públicos, ¿no? Anímovos a ir votar o vindeiro 20 de novembro co corazón e coa razón, e que convenzades a cantos cidadáns poidades, a cantos veciños e veciñas de Carballo e de Bergantiños poidades, para que vayan a votar o 20 de novembro co corazón e coa razón. E o BNG ten a Galiza no corazón e na razón, na cabeza, como temos no corazón e na cabeza os ideais de democracia, democracia real, que significa poder do povo, traballo e xustiza social. Por eso pídovos, co corazón e coa razón, que votedes por Galiza, que votedes por un cambio real, que votedes vos defende, que votedes o Bloque Nacionalista Galego. Pido vos o vos apoio. Moitas grazas. Sendo seu